Pontevedra volve a apostar pola mestizaxe gastronómica. Do 27 de abril ao 1 de maio instalarase na Praza de España a carpa que acollerá a segunda edición desta festa, enmarcada no proxecto Pontevedra Capital Gastro. Queremos vincular tamén a cociña internacional ao quilómetro cero, porque iso é mestizaxe, son cociñas internacionais, platos típicos de outros países, pero que se practican en Pontevedra, con xente que aposta por Pontevedra para desenvolver a súa vida e tamén para facer máis internacional, máis mestiza e máis aberta a nosa cidade a través do mundo da gastronomía. Nesta nova edición de mestizaxes participarán 9 restaurantes da cidade e elaborarán cada un 3 receitas salgadas e unha doce. Estarán representados os países de Hawái, Colombia, Corea, Venezuela, Estados Unidos, China, Xapón, México e Brasil. Ao velos agrupados e saber que os vamos a ter nunha carpa durante 4 días pois a nosa disposición para poder ver como elaboran os seus produtos e tamén a oportunidade de poder degustalos, pois a verdade de que é algo extraordinario. Tamén se repetirán este ano os encontros mestizos. Serán desta volta na mesma carpa, xa que despois das charlas elaboraránse varios pratos. Haberá unha parte dentro da carpa que será tamén para eses encontros mestizos. E por que dentro da carpa? Porque vamos a utilizar non solamente para facer charlas entre un hosteleiro daqui, un hosteleiro afincado aquí, pero que fai cociña internacional, sino que ademais van a rematar eses encontros cociñando ambos xuntos. É importante a cociña internacional, é importante por isto que ten o mestizaxes, que tamén é de convivencia, non? Moi importante os encontros, porque sirven tamén para a formación da hostelería. Esta segunda edición de mestizaxes chega avalada polo éxito da primeira. Segundo Blanco, roldáronse os 15.000 asistentes e as 10.000 racións de comida vendidas. Non teño ninguna dúbida que vai a ser un éxito, porque a primeira edición petámolo, o sea, non se me ocurre outra palabra mellor, así que nesta máis e mellor.